Eduardo Hermo amosa a súa retrospectiva no Lustre Rivas. A exposición está formada por máis dunha trintena de obras e poderá visitarse ata finais de xullo. Ribeira segue a sumar actos enmarcados na Fiestra da Cultura e onte foi a quenda da arte. O Lustre Rivas acolle dende a tarde de onte unha nova exposición retrospectiva de Eduardo Hermo. Esta mostra está formada por máis dunha trintena de obras e repasa as 3 décadas de trayectoria do creador autodidacta no mundo da arte. Pois el foi perfilando a través de cursos, a través de formación continuada, pois diferentes técnicas como óleo e, bueno, como acrílico, incluso unha técnica novedosa que me explicou hoxe pola mañán, que é utilizar, por exemplo, nos paisaxes de Mariño o pedramol, que os que son así máis maiores pois seguramente sepan o que é. A min, pois, personalmente esta exposición transmíteme moitísima serenidade. Creo que está feita con moitísimo criterio artístico e ademais cunhas liñas moi perfiladas. O autor da exposición fixo un pequeno percorrido pola súa historia como artista, aprendendo de diferentes pintores en Barcelona ou Vigo e asistindo a cursos impartidos por profesores de Belas Artes. Entonces aí funme perfeccionando, collendo máis as técnicas entonces isto é o resultado de moitos anos de traballo, porque hai algúns cuadros que son moi antigos, xa de hai polo menos 20 anos ou máis incluso. Eu vou facendo dunha forma así impulsiva, digamos, moi sáleme, digamos, do meu impulsivos, da miña forma de traballar é un pouco así, desa maneira intuitiva. E afondou tamén no seu traballo, que está exposto dende onte nas paredes do Lustre Rivas. A montaxe da exposición era un pouco complexa porque a temática é bastante variada e os formatos tamén moi distintos, hai horizontales, hai verticales. Entonces, aquí tamén hai sobre, digamos, as pinturas, hai óleos, acrílicos e tamén hai pastel. E tamén teño, bueno, aquí non os trouxen, pero tamén teño gravados. Entón, aquí aquí están prácticamente todos situados nesta zona, as que corresponden ao mar, ao cuestión do mar. Polo que están realizados con pigmentos naturais feitos con pedramol e un aglutinante que pode ser o látex. Están feitos prácticamente todos con espátula, algo de pincel si hai, e os demais, pois, claro, aí depois estes son sobre tabla, hai sobre lienzo, hai sobre cartón, sobre alfombra, bueno, eu vou experimentando un pouco, non me gusta repetir, cánsome enseguida se fago 2 ou 3 caras, rostros masculinos ou femeninos, depois eu xa teño que facer outra cousa porque senón xa busco algunha outra cousa, pero sempre eu ao meu ritmo. E sinala que o que lle gusta é que a xente desfrute tamén da súa arte. Retrospectiva poderá verse no Lustre Rivas ata o 27 de xullo, de luns a venres de 10 a 2 da tarde e os sábados de 12 a 2.